Boas noites. Os populares presentaron hoxe a candidatura coa que competirán nas vindeiras eleccións municipais polo Concello de Lugo. O cabeza de lista e voceiro municipal popular Jaime Castiñeira recoñeceuna como unha lista continuista. De feito, nos 12 primeiros postos continúan 10 edís da actual corporación. Hai dúas novidades: a presidenta do Colexio de Veterinarios, Ana María López Pombo, que ocupa o segundo posto, e a doutora Carmen Penelas, que vai de número 5. O resto de nomes deses 12 primeiros postos son rostros xa coñecidos como Encarnación Amigo, Antonio Meijide, Isabel de Besa, Enrique Rozas, Manuel López, Mari Teijeiro, Ángel Trabada, Raquel Castiñeira e Juan Carlos Plaza. As principais saídas son as de Arcadio Silvosa, que por motivos de saúde preferiu afastarse dos postos de saída e ocupa o número 25 da candidatura. Tamén baixa por motivos laborais e queda como suplente Lourdes Yáñez. Jaime Castiñeira quixo salientar que nos 15 primeiros postos van 8 mulleres. O cabeza de lista tamén estivo arroupado polo presidente provincial do partido, José Manuel Barreiro, que amosou a súa confianza na victoria dos populares nos vindeiros comicios. O equipo que temos para levar a cabo un proxecto de cidade e de municipio que estamos convencidos de que vai a ser para mellorar dunha maneira importante Lugo, e é un equipo competente, preparado, e me diréis que é continuista, e efectivamente hai 10 dos 12 concelleiros que están actualmente, continúan nos primeiros postos, porque claramente son xente coa que tanto os lucenses como eu estamos moi satisfeitos do traballo que levaron facendo ao longo destes 4 anos, e polo tanto sería unha mágoa perder esa experiencia e ese traballo que eles mesmos estuveron facendo. É un equipo e unha xente moi preparada, moi formada, que ten a maiores de fai 4 anos conta coa experiencia que daquela, si daquela podíamos levar perfectamente o goberno municipal, en esta ocasión con moito máis motivo. Buscamos xente que se incorpora, xente con unhas profesións que son importantes hoxe en día, como é a Ana López Pombo, que é a presidenta do Colexio de Veterinarios, e por outro lado Carmen Penelas, que son xente traballadora, implicada, e a cual agradecemos en este momento, quizás máis que nunca, pois o seu grado de implicación, de que aposten por Lugo e que poñan os intereses de Lugo por encima de todo. Que entre os 5 primeiros da lista hai 3 mulleres, e entre os 15 primeiros hai 8 mulleres. E non é por casualidade, é porque merecen estar nesos postos. Non é por cuotas, nin moito menos. Porque a veces olvidámonos das cousas, e eu creo que convén recordalas. Aquí este partido nas últimas eleccións municipales sacou máis do 44%. Seguramente non hai, non sei se existe algún caso, en Galicia desde logo non, ao menos nas grandes cidades, e penso que moi poucos en España en donde con un 44% non se lle deixe gobernar, porque é o que pasou aquí realmente. Bueno, nos aspiramos ahora obviamente a superar ese 44%, porque senón sabemos que non nos van a deixar gobernar. E ademais eu estou totalmente persuadido de que este vai a ser o equipo que vai a liderar o futuro de Lugo, é dicir, que Jaime Castiñeira vai a ser o próximo alcalde, é dicir, de dereito, el xa teria que ser o alcalde fai 4 anos, digo de dereito porque democráticamente gañou as eleccións, ninguén está cuestionando desde o punto de vista xurídico nen desde o punto de vista legal. Pola súa banda, o BNG desprazouse ata o barrio da Residencia. Ali o seu candidato Rubén Arroxo defendeu o uso sociosanitario da vella residencia. O nacionalista cree que debería albergar un PAC e un centro de maiores. Dende o BNG Asambleas Abertas seguimos reivindicando que se lle dé uso ao vello hospital da Residencia de Lugo, que, como estamos a ver, xa despois de 4 anos de que se trasladara os servicios aquí para ULA, pois este edificio sigue en abandono e cada vez se atopa máis nunha situación de ruína. De ruína por ser un edificio que está totalmente parado e de ser un edificio que tampouco ten a día de hoxe ningún proxecto sobre a mesa. A nosa reivindicación, igual que leva sendo durante os últimos anos, sigue sendo a mesma, a de que este edificio siga tendo un uso sociosanitario para a xente de Lugo. E nós xa puxemos tamén sobre a mesa a proposta de convertilo nun centro para persoas maiores, porque aparte en Lugo non hai agora mesmo este tipo de servicios, porque tamén esta zona ten unha poboación moi envellecida, como está a ocurrir en casi todos os barrios de Lugo. Tamén de poder ir acompañado dun PAC, porque sabemos que o máis próximo aquí está a casi 1 kilómetro de distancia.
É vital acadar a área de rehabilitación e rexeneración urbana para a Milagrosa. Así de contundentes se amosaron esta mañá os presidentes das dúas asociacións veciñais presentes neste barrio lucense. Tanto Valentín Arias como Jesús Vázquez aseguraron que o barrio precisa dunha reforma completa na súa zona máis antiga. Para conquerilo, o pasado venres presentaron a correspondente solicitude. Aínda así lamentaron o pouco tempo dado pola Xunta de Galicia para presentar a documentación. Neste anuncio tamén estiveron presentes o arquitecto Alberto González e o edil de urbanismo do Concello de Lugo, Luís Álvarez. Álvarez asegurou que apoiarán incondicionalmente a rehabilitación do barrio, xa que é precisa para que se manteña a súa identidade. Para nós sabéis que é fundamental o conseguir ARRU ou ARI, porque levamos moito tempo dicindo pois que esa zona da Milagrosa de Julián Minguillón, Pintor Villamil, Yañez Rebolo, bueno, todo ese entorno que no seu día foi o corazón da Milagrosa, para nós é realmente clave e básico conseguir ese ARRU ou esa ARI, porque se nos está quedando esa zona da Milagrosa, desde o meu humilde punto de vista, pois como un auténtico gueto. É o barrio máis grande de Lugo. Segundo, é un barrio que acolla moitísima cantidade de xente humilde que tamén se acerca aquí porque hai pisos con unhas rentas baixas e pisos que realmente se prestan para que les veñen. E tres, que sería unha lástima deixar pasar unha ocasión como a que estamos falando deste ARRU, con este novo nome que lle dan agora, por un problema de plazos, o sea que se viñeron os plazos completamente en riba desto, e nos parece que como é o noso deber procurar collernos a este tren que nos parece moi útil para este barrio. É un barrio singular, é un barrio que merece unha rehabilitación, é un barrio que acolle a moitas persoas de moi distinta procedencia e de moi distintos, vamos a decir, posibles desde o punto de vista socioeconómico, pero é un barrio que mantén unha identidade clara tanto desde o punto de vista urbanístico como desde o punto de vista social. Un ladrón aproveitou as obras levadas a cabo no Carril do Son para roubar 50.000 euros en material deportivo dunha tenda cuya parte traseira dá a esa zona, aínda que a entrada principal é por San Marcos. A Garda Civil xa arrestou o pasado xoves o presunto ladrón que baleirou esta tenda de deportes no mes de novembro, xusto antes de que a tenda se inaugurase. O ladrón aproveitou as obras do Carril do Son, feitas con cargo Plan Urban para conectar a Praza de Santo Domingo con Quiroga Ballesteros, para entrar na parte traseira do establecemento e forzar a porta do almacén. Os investigadores tamén lle imputan ao detido varios roubos en vivendas do rural. Un ano máis, xa van 12 edicións, volve Lugo Máxico. Celebrarase entre os días 3 e 9 de maio e haberá máis de 20 magos e 40 actuacións. Entre eses nomes, entre eses magos, figuran Jorge Blas e Dani da Ortiz, entre outros moitos. Ademais, haberá unha gala homenaxe ao falecido René Lavant. A gala inaugural será a cargo de Jorge Blas. Jorge Blas é un dos magos máis populares de España, coñecido por as súas intervencións en diversos programas de televisión, como poden ser en Buenafuente, programas propios como Nada por aquí, por Arte de Maxia, pero aparte deso, é un dos mellores, está considerado como un dos magos máis innovadores e importantes a nivel internacional. Por exemplo, ten no seu currículum a varita máxica de Mónaco. O viernes é onde será esta maravillosa gala homenaxe a René Lavant. Xuntaremos a tres dos mellores magos do mundo. Dani da Ortiz é un mago de Málaga que actualmente é un mago español que máis está traballando por todo o mundo. De feito, de Lugo marcha para Brasil e 2 días antes creo que chega de Estados Unidos, que, bueno, de suerte conseguimos que viñera a Lugo, en parte porque el tamén lle apetecía.
É dicir que está considerado como sucesor de Juan Tamariz. E nos vamos ao sábado, cando chega a Festa da Maxia, a Festa de Lugo, onde durante varios anos, ou todos estes últimos anos, intentamos traer o mellor, ou que consideramos mellores magos do panorama internacional. Unha clave da gala sempre é o presentador. Sempre buscamos un presentador que comunique moi ben co público, que faga unha gala amena e divertida, e decidimos traer a Morgison el Magnífico, que ven, según el dice, de Visconsi, pero creo que é de Madrid. De Morgison o que podemos decir é que é un tío que estuvo 15 anos traballando en Portaventura e de aí ten un récord Guinness que é 1.200 actuacións no ano. El cartel que os presentamos hoy tiene una peculiaridad que nosotros queremos salientar, que es esta rosa que está ahí debajo, porque bueno, cuando estábamos en la producción del Festival de Magia, pues ocurrió algo que bueno, pues no nos gustó, que fue que bueno, falleció René Laván, un mago que era bueno, muy conocido en Lugo, que llenó muchas veces el Auditorio Municipal Gustavo Freire de Lugo, y quisimos hacerle pues un pequeño homenaje. Entonces esa rosa realmente es el homenaje que nosotros le hacemos a él, y no solo eso, sino que una de las 3 galas irá bueno, dirigida en homenaje a René Laván. Derrota do Club Deportivo Lugo na súa visita a Santander, un resultado que queda nun segundo plano ante a posible dimisión en bloque do Consello de Administración. Segundo publica El Progreso, José Bouso e os seus homes de confianza tomaron esta decisión despois da adxudicación das accións do Club Deportivo Lugo, da Deputación e do Concello a Tino Saqués. Derrota pola mínima do Club Deportivo Lugo na súa visita a Santander, pero agora o tema deportivo quedou nun segundo plano tras a adxudicación das accións do club propiedade da Deputación e o Concello, o empresario Tino Saqués. O novo propietario do conxunto lucense ten agora un mes para pagar e escriturar as accións, intre no que se converterá no novo dono do club. Unha situación ante a que amosaron o seu malestar os actuais dirixentes do club en reiteradas ocasións. Por este motivo, e segundo informa o xornal El Progreso, este mércores haberá unha xuntanza do Consello de Administración na que poderían dimitir os 8 dirixentes non políticos do mesmo, encabezados polo presidente José Bouso. Esta xuntanza, convocada por estes membros, ten na orde do día o nomeamento dun conselleiro delegado ou dun administrador, unha figura que dirixa os designios do club ante a posible dimisión do Consello ata que Tino Saqués se faga comando. Un extremo que se chega, malia que Saqués asegurou en reiteradas ocasións o seu desexo de contar con José Bouso como presidente, pero semella que as negociacións entre ambos non chegaron a bo porto, de aí a decisión do actual presidente de dimitir acompañado do seu equipo. Victoria con sufrimento do Ribeira Sacra Breogán para pechar a temporada regular. O Palencia será o primeiro rival dos lucenses nas eliminatorias polo ascenso que comezarán este venres no Pazo. Vitoria do Ribeira Sacra Breogán ante o Prat, nun encontro no que os de Lisardo Gómez nunca estiveron cómodos, malia xogar contra o derradeiro clasificado. Os continuos erros e a falta de intensidade e concentración lastraron os pupilos de Lisardo Gómez, que puideron gañar o encontro grazas á soberbia actuación de Brandon Edwards, que pasou do seu papel secundario a acadar o nomeamento como mellor xogador da xornada. Unha tremenda actuación de Edwards, autor de 29 puntos, 4 rebotes, 3 recuperacións e 2 tapóns, que serviu para guiar os celestes nun encontro no que estiveron totalmente atascados. Axudou tamén Alex López, que acadou 17 tantos e puxo un nivel defensivo demasiado alto para os xogadores do Prat. Tras esta vitoria, o Breogán xa sabe que o Palencia será o seu rival na primeira ronda dos play-off, unha eliminatoria que chega moi cedo para ambos, xa que na maioría das quinielas esta sería a final da loita polo ascenso. Derrota do Prone para pechar a temporada como local. Tamén perdeu o Burela Pescado Rubén na súa visita a Tudela.
O Prone pechou a temporada como local cunha nova derrota, nesta ocasión ante o Zaragoza, que decidiu o partido mediada a primeira metade con 3 tantos en só 2 minutos. De novo, a falta de concentración en intres clave condenou o Prone que se adiantara no marcador e que nos intres finais non puido reducir diferenzas. Pola súa banda, o Burela Pescado Rubén tamén perdeu na súa visita a Tudela, onde o Rivera Navarra foi máis eficaz que os de Juanlo Alonso ante a meta rival. De nada lle serviu o cadro mariñano o bo xogo amosado durante a maior parte do encontro, xa que os xogadores laranxas non atoparon o xeito de superar a Molina, que detivo todos os lanzamentos dos mariñáns. A semana pasada soubose que a Fundación Azcar renunciaba a seguir xestionando a Escola Terra de Fútbol Sala. Esta mañá explicaron que agora mesmo teñen novos proxectos moi lonxe do fútbol sala. A día de hoy no está proyectado ni planificado que la Fundación Azcar continúe con un proyecto tipo escuela deportiva de fútbol sala, ¿no? Eso es lo que te puedo decir a día de hoy. No está nada planificado, no hay nada proyectado y no es la intención a hoy, 20 de abril, la intención es pues desvincularse de un proyecto de fútbol sala y no tenemos nada pensado de cara al futuro más inmediato respecto a una escuela de fútbol sala. Lo que pueda suceder o no a partir de la temporada que viene, eso ya es futuro, que no lo sabemos, y tenemos muchas líneas de actuación a las que podemos atender, y lo que está claro es que la Fundación Azcar va a continuar y bueno, a partir de ahí estaremos abiertos a otro tipo de líneas de actuación que bueno, el primer paso que más difícil fue esta desvinculación, por lo que te digo, de la gran involucración que teníamos en este proyecto, y ahora mismo tampoco no es momento de pensar en otro proyecto similar, ¿no? Ya fue suficientemente compleja esta decisión como para ahora ponerse a tomar otras decisiones, que no es el momento, y bueno, fútbol sala de momento lo tenemos un poco, pues eso, nos desvincularemos de él, lo que pase en el futuro, pues no lo sé. Isto foi todo pola nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo elprogresogaliciae.com. Deixámolos agora coa exposición de Sabela Iriz, que se pode ver na Galería Isco. Que teñan moi boa noite.